árboles arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo A de abella cor, Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Maya non dá dormido. Willy, que fas ti aquí? Non dou dormido. Na colmea hai un ruido horrible que case fai doer as antenas. Podo dormir contigo? Claro, ponte cómodo. Tápate con isto. Aquí á noite vai frío. Maya! Maya! Viches iso? Só é a erva que fai ruido co vento. Oiches? É iso? Oíchelo? Non é nada. É unha folla que caeu dunha árbore. Veña, é hora de dormir. Tranquilo, estou eu aquí para protexerte. Moi ben. Ata mañá. Toma iso, é iso. Que ben dormín esta noite. Témolo que facer máis veces. Vamos á colmea. Debezo por un pouco de mel. Vai, ti, eu vou despois. E chámanme la cazán a min. Veña, que non son horas de dormir. Que pasa hoxe? Isto é incrible. Que facedes aquí? Oh, mirade, estádelo derramando todo. Se seguides así, de aquí a pouco imos ter a despensa baleira. Oh, non, por favor, non, que non volva a empezar. Ese ruido é a razón pola que ninguén dá dormido. Pois hoxe a noite vou ter que ir dormir contigo outra vez. Por que non miramos que é o que fai ese ruido antes de acabar todos tolos? Pero se ainda non almorzamos sequera. Isto é como unha colmea chea de actividade. Hola, Maya! Ola, Paul! Sodes vós quen facedes tanto ruido? Negativo. É a proba. Compañía. Alto. As formigas traballamos en silencio. E daquela de onde ven ese ruido? Non che teño nin idea. Por ali. Pero de onde virá? Non o entendo.
Mira ti, parou. Veña, vamos para a colmea. Maia, acaso xa non sabes voar? Ai, non dormín nadiña. És ti quen fai todo o ruído, Kurt. Non, xa ves que eu non son. Ai, a min pareceme que ven dali. Esta vez collémolo. Rara de bailar, verdade? Fala máis alto, non oio nada. Que? Calade! Escoitade, podedes ir falar a outro sitio. Con todo ese ruído non me dou concentrado. Que? Alguén tivo toda a pradería esperta toda a noite e somos nós quen facemos demasiado ruído. Teño que mandar unha mensaxe, teño que centrarme. Queres dicir que ese ruído infernal é unha mensaxe? Ese ruído, como ti dis, é o meu xeito de comunicarme con todos os grilos da pradería. Ei, ti, queres pelexa, non? Claro que non. Oh, daquela, ven pelexar, grilo vello, non é unha invitación para loitar. Eu non dixen iso. Enviei unha mensaxe para invitar a Lila, esa femia guapa, a que ven de paseo por aquí ao baile. Ja, pois non dixeches iso para nada. Oín o que dixeches e non foi unha invitación ao baile. Estaba seguro de que enviara ben a mensaxe. Por certo, eu son Maia e este é Willy. Eu son Chris. Parece que tes certas dificultades para que te entendan. Sí, non o entendo. Parece que non me entende ninguén. Son un incomprendido total. Agarda aquí. Hey, volvo de contado. Mandou alguén un SOS? Hai alguén ferido? Onde? Onde? Non, non é iso. Xa dixen que estou intentando invitar a Lila ao baile. Ah, ben, espero polo teu ben que bailes mellor do que envías mensaxes. Por que non entende ninguén as miñas mensaxes? Porque o volume non o é todo. Tocas tan forte e tan rápido que parece que estás furioso ou que é unha urxencia. Se puxese sentimento no que tocas, facendo pausas máis suave e ás veces con máis forza, daquela sería unha invitación ao amor. Eu... Ben, boa sorte. Ben, agora son eu que xa non entende nada. Agarda, vas ver como é moi fácil. Atento á diferenza. Iso é acción. En fin, teño que marchar. Vou almorzar. Ata logo. Oh, non, Willy, queda. Ai, está ben. Entendes? Penso que sí. Non o vou dar feito. Claro que vas dar. Unha mensaxe de invitación é como o cantar dun paxaro. Vou non intentar outra vez. Iso é, velo, acadáchelo. Xa estás preparado, Chris.
ao baile. Ah, sí, queres aceptar a miña invitación? Boa actuación, Chris. ¡Bravo! Sí, ninguén creería que tocabas ti. Non só é un músico moi bo, tamén é un bailarín excelente. É todo grazas a ti, mestre. Podo te acompañar á casa. Ah, claro. Hai un grilo que fai moito rebumbio na zona e non o quero atopar por aí.